Saúdos, como están? Os cidadáns poden estar seguros de que se van dar explicacións e de que se vai garantir a gobernabilidade de Santiago pese a Operación Pokémon e a súa segunda fase a Operación Manga. É a mensaxe que trasladaba hoxe Alberto Núñez Feijóo na rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta. O presidente do PPDG tamén saiu ao paso das declaracións do PSOE local que, como saben, sostén que Núñez Feijóo está a traballar na idea de que concelleiros non electos xestionen o Concello compostelán. Nomear a ese sedís, lembra o titular da Xunta, é unha competencia única e exclusiva do alcalde. A situación que vive Santiago a raíz da Operación Pokémon e da súa segunda fase, a Operación Manga, volveuse coar hoxe na rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta. E Alberto Núñez Feijóo volveu repetir a mesma mensaxe dos últimos días. As prioridades son colaborar ca xustiza, darlles explicación aos cidadáns e garantir a gobernabilidade de Compostela. Colaborar coa xustiza e gobernar. Isto é o que temos que facer sempre. Colaborar a fondo coa xustiza para que se siga investigando o que haxe que investigar e, por suposto, gobernar. E podo dicirlle que aos cidadáns hai que darlle a garantía de que vamos a seguir tomando decisións, vamos a seguir, por suposto, se é necesario, dando todas as explicacións e estamos comprometidos na gobernabilidade do Concello de Santiago como de calquera outro cando ocurran cousas similares. Núñez Feijóo foi preguntado pola posibilidade de incorporar concelleiros non electos á Corporación de Santiago, unha opción que, segundo o PSOE compostelán, baralla o presidente da Xunta. O líder do PP lembrou que esta é unha competencia indelegable do alcalde. Esa competencia é unha competencia indelegable dos alcaldes, non dos presidentes autonómicos. E, en consecuencia, son os alcaldes os que teñen que decidir, cando consideren oportuno, habilitar unhas posibilidades que a lei ofrece. Son os alcaldes, en consecuencia, os que lle corresponde decidir e son os alcaldes os que lle corresponde actuar. Hai outros concellos en Galicia onde hai bastantes dificultades, de momento en ningún deles se plantexou esa fórmula, pero insisto que son os alcaldes os que lle corresponde tomar esa decisión. Pero o presidente da Xunta, as últimas actuacións xudiciais ao abeiro da Pokémon poñen en evidencia que o PP non está detrás desta operación. Núñez Feijóo advertiu tamén que calquera persoa que queira lucrarse dende un posto público será expulsada do Partido Popular e da Corporación Municipal, un manual que di parece molestarlles a outras formacións. E aínda relacionado ca Operación Manga, hoxe coñecimos que o Concello de Santiago decidiu personarse como perxudicado neste proceso. Os abogados de Raxoi pretenden así acceder ao contido do sumario que segue sendo segredo. A xuíza Pilar de Lara deberá decidir o respecto. Sobre esta decisión, preguntámoslles hoxe a dúas concelleiras do Goberno, a María Pardo e a María Castelao. Cada unha delas dalle a súa lectura a esta personación. Para coñecer, eu entendo que para coñecer o sumario, para poder coñecer todo o relativo ao caso, xa que está afectando a funcionarios municipais e ao goberno municipal e, lóxicamente, o Concello ten que velar porque a actividade municipal se desenvolva con normalidade e velar tamén polos intereses dos seus funcionarios, non fundamentalmente. Y sé que es para garantizar que todos los procedimientos que se hagan en Raxoi, en los diferentes departamentos municipales, se hagan con todas las garantías de derecho. María Pardo facía estas declaracións nunha rolda de prensa na que se referiu a outro asunto que lle segue dando moitos quebradeiros de cabeza o goberno local, a reurbanización da rúa da Virxe Branca do Castiñeiriño. A concelleira de Urbanismo explicou que o goberno local tivo que realizar unha modificación no proxecto de reurbanización despois de que a Brigada de Vías e Obras acometera algunhas melloras de urxencia na zona. Deste xeito, a actuación terá que ser licitada de novo. María Pardo indicou que se fará polo procedemento de urxencia para aforrar tempo. Aínda así, a reurbanización non poderá arrancar ata que estean dispoñibles os remanentes orzamentarios precisos. O da Virxe Branca é o conto de nunca acabar. A concelleira de Urbanismo confirmou hoxe que o goberno local vén de elaborar un proxecto modificado para a reurbanización da rúa, que terá que sair de novo a licitación. María Pardo explicou que a medida ven obrigada pola intervención da Brigada de Vías e Obras, que executou algunhas melloras de urxencia na zona para reparar os desperfectos que deixaran as empresas de suministro de servizos. Se manda la brigada y esto nos obliga a rehacer el proyecto.
¿Por qué? Pues porque es obligado que si hay una actuación en una zona que está pendiente de adjudicar y se han hecho unas obras, hay que adecuar el proyecto a las obras realizadas por la brigada, e é lo que hemos hecho. A licitación deste proxecto modificado farase pola vía de urxencia para aforrar tempo. En todo caso, a actuación non se poderá adxudicar ata que se incorporen os remanentes orzamentarios precisos. O atraso neste trámite, dixo María Pardo, foi o que motivou que a reurbanización da Virxe Branca non empezara cando estaba previsto. Yo tengo la conciencia de que está actuado perfectamente, salvo todos los trámites que tiene intervención, que es muy pesada. A mí me vuelve loca. Lo siento, no es una cosa personal con el interventor, pero eso es un problema de incorporación de remanentes que nos han dicho va a estar esta semana, no está esa, ni está la siguiente, ni la otra, y es lo que estamos esperando. María Pardo tamén saiu ao paso das queixas dos veciños do Castiñeiriño que onte ameazaron con acudir aos tribunais se o Concello non repara dunha vez por todas a Rúa da Virxe Branca. A edil asegura comprende a preocupación dos residentes. Yo entiendo a los vecinos y les apoyo, y lo que estoy intentando desde que he llegado a esta concejalía es solucionar el problema que tienen. Y lógicamente tienen que tomar todas las medidas que sean necesarias para garantizar que se va a hacer. Yo les garantizo que se va a hacer. No va a hacer falta que tomen ninguna de esas medidas. O proxecto modificado de reurbanización da Rúa da Virxe Branca está orzamentado en algo máis de 198.000 euros. A diferenza co proxecto anterior é tan só de 500 euros. Despois de Pardo era María Castelao que pasaba pola sala de prensa de Raxoi para dar conta dos acordos da Xunta de Goberno. Un dos máis salientables é a adxudicación do Centro de Interpretación Ambiental de Belvís a Feitoría Verde. Esta cooperativa encargarase de poñer en valor este espazo que vai centralizar as actividades educativas relacionadas co medio ambiente. Foi inaugurado na primavera de 2011, pero de seguro que é un gran descoñecido para a maioría dos composteláns. Trátase do Centro de Interpretación Ambiental de Belvís, un edificio que a partir de agora centralizará as actividades relacionadas con medio ambiente e formará parte dos itinerarios turísticos de Santiago. Para iso, a Xunta de Goberno acordou hoxe adxudicarlle a súa xestión á cooperativa Feitoría Verde. O seu cometido será atraer aos composteláns a Belvís e levar o centro aos colexios e espazos públicos da cidade. Non tamén incluir o centro dentro das rutas turísticas da cidade, así tamén poder incluir o Parque de Belvís, ali tamén se pode coñecer a historia dese parque, e tamén aproveitar este contrato para evitar que dentro do Departamento de Medio Ambiente haxa que contratar actividades de educación ambiental, e así deste xeito aforramos o custo que supuñan estas actividades, xa que a empresa que levará esta xestión será tamén a encargada de levar a cabo accións de educación ambiental nos centros educativos. A Xunta de Goberno tamén aprobou unha modificación presupostaria para cubrir os gastos da Escola Municipal de Salgueiriños ata finais de abril. María Castelao explicou que o Goberno ten que garantir que se preste o servizo de xeito acaído mentres non se resolve a adxudicación do novo contrato. Isto ben ocasionado porque, como sabedes, o noso presuposto está prorrogado. O ano anterior, no ano 2012, preveuse o custe da Escola de Salgueiriños dende o mes de setembro ata o mes de decembro. Entón, agora, ese contrato de Salgueiriños atópase en licitación, entón, mentres está en tramitación esa nova contratación do servizo, hai que velar porque este cuberto o tempo no que está efectivamente en tramitación e pendente da adxudicación. Aínda en materia de educación, o Goberno local acordou solicitarlle á Consellería de Benestar unha subvención que cubra case a metade dos gastos das escolas municipais de Conxo, Fontiñas e Salgueiriños. Tamén se lle vai pedir ao mesmo Departamento Autonómico outra axuda para o mantemento dos servizos de axuda no fogar. Por último, a Xunta de Goberno de hoxe aprobou a adhesión do Concello ao convenio para a creación dun Fondo Social de Vivendas formalizado entre a Federación Española de Municipios e Provincias e diversas entidades bancarias. O obxectivo é que as persoas máis golpeadas pola crise teñan acceso a unha vivenda en réxime de alugueiro, cunha renda de carácter social. Por certo, que María Castelao tamén amosou o seu convencemento de que o próximo pleno da Corporación aprobará a modificación orzamentaria necesaria para que o Concello salde as súas débedas
con Sermasa. En todo caso, a edil tamén lamentou que este asunto estea a dar para tantas críticas cando, segundo dixo, o anterior goberno bipartito tamén estivo meses sen pagarlle ás empresas adxudicatarias dos servizos municipais. E iso, di Castelao, sen operacións xudiciais de por medio. Pois efectivamente hai unha excepción que xurdiu por mor desa imputación da concelleira de Educación, pero cando aquí neste Concello non se estaba vivindo ninguna situación deste tipo, había débedas moi importantes coas empresas concesionarias de servicios. Unha delas era Sermasa. Sermasa, en xullo de 2011, debíanselle 800 e pico mil euros, agora estánse vendo 500.000 euros, que efectivamente se van a pagar, estáse facendo un esforzo para pagárselle canto antes, e creo que eso está claro por parte do Goberno. En clave de sucesos, falámoslles do que acontecía onte na igrexa de San Bieito. Un xubilado foi brutalmente agredido por un indixente cando supostamente se negou a darlle diñeiro. O home caiu ao chan e sufriu un forte golpe na cabeza. O suceso tivo lugar no interior da igrexa en torno a 1 da tarde. O cura de San Bieito explicou que el non presenciou a agresión porque se atopaba nese momento na Sancristía. Cando saiu, viu o home tirado xunto aos bancos, inconsciente e con cada seu corte no labio e nunha orella. Unha ambulancia do 061 trasladou ata o hospital clínico, onde permaneceu ingresado en observación. Ata o lugar achegáronse varios axentes da policía que recolleron o testemuño dunha muller que explicou que o home foi agredido cando se negou a darlle limosna a un indixente. Tras coñecerse este suceso, Compostela Monumental lembrou que leva máis de 15 anos denunciando a situación que se vive no contorno da Praza de Cervantes. Segundo a Asociación de Comerciantes, os composteláns están preocupados e atemorizados polo grupo de marxinais que están acampados neste punto da cidade. E deixamos Santiago por un intre para contarlles que 4 alumnos da Escola de Imaxe Son da Fundación TIC participarán na próxima rodaxe de Ángel de la Cruz. Así se recolle no convenio que o presidente da entidade luguesa, José Ramón Gómez Besteiro, asinou ca produtora do director coruñés. En concreto, os estudantes participarán na grabación de Todos os Santos, a película finalista do terceiro premio Pilar Miró da Academia das Ciencias e das Artes da Televisión. Ángel de la Cruz realizará para TVG este filme, escrito por José Antonio Pastor, e no que traballarán os actores Isabel Blanco, Carlos Blanco, Tamar Novas e Dorotea Bárcena. A rodaxe comezará o 4 de marzo no Pazo de Vilaboa, na Coruña. O 8 de marzo, a grabación trasladarase a Lugo. Cando remate a rodaxe, Ángel de la Cruz ofrecerá unha clase maxistral na Escola de Imaxe Son da Fundación TIC. Pero bueno, yo el consejo que les doy siempre es perseverancia, que además esto, el audiovisual, supongo que pasa en todo, en todos los órdenes, en todos los sectores, pero el audiovisual, desde luego, es una carrera de fondo, no es un sprint. Entonces, al final, el que tiene más resistencia es el que llega, no llega el que más corre. Con esto lo que quiero decir es que hay que tener mucha perseverancia, mucha fuerza de voluntad, y a veces hay que hacer por el medio otras cosas. Todos hemos sobrevivido con 1000 cosas distintas. No es, quiero decir, te puede gustar más un determinado oficio y a lo mejor tienes que hacer otra cosa que te gusta menos, pero es un paso. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural, como sempre, con moitas propostas para encheren o seu tempo libre. E da man de Meteo Galicia imos coñecer de seguido que nos depara o tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Un centro de baixas presións situarase mañá sobre Galicia deixando moita inestabilidade. Así os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos ocasionalmente treboentos. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán de dirección variable. No sábado, a entrada dunha masa de aire polar deixará intervalos anubrados e chubascos no norte e no nordés e ceos despexados no resto. A cota de neve manterase nos 400 metros. As temperaturas baixarán e a sensación térmica será de moito frío por mor dos ventos do nordés. No domingo os ceos estarán anubrados con chubascos máis probables durante a mañá que serán de neve por riba dos 600 metros. As temperaturas mínimas volverán baixar e as máximas manteránse sen cambios. Os ventos serán frouxos do norte. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias durante toda a xornada. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán frouxos do suroeste pola mañá e moderados do noroeste pola tarde. Para o sábado agárdanse ceos con intervalos anubrados e ventos moderados do noroeste pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas baixarán de xeito notable, quedando as máximas en 9 graus e as mínimas en tan só 2. No domingo os ceos estarán cubertos con chuvias pola mañá e con intervalos anubrados pola tarde. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable e as temperaturas volverán baixar. A mínima quedará en menos 1 graus. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ca información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos nun intre co preguntoiro. Hoxe conversamos co alcalde de Santiago, con Ángel Currás. Non se movan.